Bueno, bo día a todas e a todos e moitas gracias por vir a este desayuno informativo. Nos imos a facer durante aquí a decembro desayunos por toda a provincia, facendo un balance en cada unha das comarcas e logo na cidade de Vigo e Pontevedra, para dar conta de cal foi a nosa xestión durante estes 6 anos de goberno, poñendo en valor todas as transformacións que temos realizado con un modelo claro de provincia, un modelo claro a nivel de infraestructuras, a nivel de aposta polo medio ambiente, pola igualdade, pola cultura, polo deporte, particularmente pola igualdade entre mulleres e homes, unha aposta pola economía, pola digitalización, pola aposta polas novas tecnoloxías, polo tanto, un proxecto de provincia. Frente a outros que se pasan a vida falando de si mesmos e falando dos partidos, do poder que se quere alcanzar dende os congresos, conveccións que cheiran bastante a naftalina, pois nós queremos falar do que lle importa a xente, que é como se transforma dende a política e dende as administracións os territorios e como se mellora a vida. Comenzamos aquí en Vigo, pero repito, nós temos un proxecto para os 61 concellos da provincia de Pontevedra. Para os 61. Moi particularmente para os de menos de 50.000 habitantes, que é donde máis investimos por habitante, euro por habitante, investimos moito máis nos máis pequenos, e vai disminuindo esa inversión a menuda que son máis grandes por unha cuestión clara, unha, porque somos unha administración provincial que as súas competencias están vinculadas a garantir dereitos e servicios nos concellos de menos poboación, pero tamén é certo que hai polos de atracción na nosa provincia nos que hai que investir, porque eso significa promover o desenvolvemento do conxunto da provincia. A Deputación de Pontevedra sempre estuvo aillada de Vigo, sempre. Nunca tivo un proxecto de inversión nesta cidade, sempre xogou a confrontar coa cidade e a non tela en conta, e iso tamén ten rematado. E queríamos comenzar aquí, por qué? Porque dende xaneiro do 2020 nos cambiamos de sede na cidade de Vigo e temos convertido a esta sede nunha das grandes referencias de actividade desta cidade. Este novo edificio, que ten moitos espacios, permite non somente que nos teñamos moita actividade propia, que, repito, nos convirte nun referente, temos cambiado todo este ámbito onde está situada a sede no casco vello, que ha tido moita influencia tamén en desenvolvementos tamén de actividade económica. Oxe, toda esta rúa Chao e o seu entorno, ninguén dúbida que está chea de vida e de actividade que tamén xenera, non? A economía, eso acontece sempre que as institucións se sitúan, non, nos cascos históricos, promoven que haxa movemento. Pero ademais tamén esta sede se ten convertido nun espacio para os colectivos da cidade. Temos incluso unha ordenanza aprobada que permite que moitos colectivos pues desenvolvan aquí as súas actividades. Así que este é un desayuno para poñer en valor, para dación de cuentas, para que a xente saiba que a Deputación de Pontevedra está en Vigo, aposta por Vigo, inviste en Vigo e ten un modelo que comparte co
a Alcaldía de Vigo. Saben vostedes que nós somos unha administración que se move por criterios objetivos, que respeta a autonomía local, o facemos nos 61 concellos, goberne quen goberne, somos leais institucionalmente, polo tanto, nos o proxecto que desenvolvemos en Vigo está alineado co proxecto que lidera o alcalde de Vigo, pero acontece en todos os povos, no 61. Goberne quen goberne. Nos respetamos que quen se presenta as eleccións municipais son grupos políticos e que gaña quen obtén o apoio da cidadanía, polo tanto, o proxecto que defende cada unha das persoas que logra o apoio da cidadanía nas eleccións municipais e, polo tanto, tamén temos outro modelo político. Nos non practicamos o caciquismo nin o clientelismo, que, por certo, sí que practican outros, moi particularmente a Xunta de Galicia, que inviste ali onde goberna o Partido Popular. Nos investimos nos 61 concellos da provincia, polo tanto, en Vigo, e o Concello de Vigo quen decide os investimentos, porque nos creemos por unha banda na autonomía local e por outra banda na suficiencia financiera, que por certo é o único que aparece na Constitución española e que casi ninguén cumpre, nos sí que o cumprimos. Por lo tanto, imos a poñer un PowerPoint. Vou intentar ir moi rápido porque é moi extenso, porque é increíble o que fomos capaces de facer en solo 6 anos. Eu me pregunto onde metían os recursos públicos o Partido Popular, que gobernou 40, non? Me pregunto, porque claro, é que é algo de verdad que non ten color. Os investimentos que temos feito en toda a provincia, dende logo, na cidade de Vigo, pero en toda a provincia, non? Por lo tanto, aí temos a primeira diapositiva onde aparece Vigo, cales son as grandes liñas, non? Donde nos temos investido. Comenzando por todo tipo de equipamentos e dotacións, equipamentos deportivos, melloras en colexios, novas instalacións culturais, obras no patrimonio, logo o carril bici, melloras de estradas no rural, humanizacións, o sea, inversións puras e duras, logo todo que ten que ver con o noso apoio aos clubes deportivos da cidade de Vigo, todo que ten que ver con multitude de actividades vinculadas á igualdade, vinculadas á cultura, unha forte ligazón coa Universidade de Vigo, programas sociais e un proxecto moi potente de Smart Pema e de asesoramento a empresas, que os datos son francamente potentes e que yo os irei dando a medida que vayamos desenvolvendo este desayuno informativo. Ben, comenzando por as inversións, en particular polos viais. Temos feito un grande número de firmes en parroquias, en todas as parroquias de Vigo, en todas, firmes no rural, polo tanto, pero tamén en Bouzas, no Castro, en Praza América, o carril Bicites Centro, onde a Deputación de Pontevedra aporta unha suma moi importante para o seu desenvolvemento, actuacións en todas as estradas provinciais. Esta Deputación ten na provincia de Pontevedra 1.700 kilómetros de vías provinciais e temos feito un cambio radical na forma de entender como se actúa. En Vigo tamén hai un número relevante de estradas provinciais onde estamos actuando, aglomerados, mellora de beiras rúas, a actuación tan potente que estamos desenvolvendo en Calvario Agarrida, que pronto estará rematada, obras en Hispanidade, Taboada Leal, Serafín Avendaño, Ronda de Don Bosco, Rúa Emilia Pardo Bazán, e aquí non conto o novo plan que aprobamos e que presentamos fai uns días co alcalde de Vigo, de o plan para o 21-23, os que me referirei brevemente, porque todos vostedes o coñecen, porque xa o presentamos, non? Obras, polo tanto, que permiten ter
unha cidade máis amable, con proxectos moi potentes de humanización, pero tamén de sustitución de firmes e multitude de vías municipais. Todo isto que lles estou contando e que aparece aí, yo imos a enviar, porque nós queremos que haxa unha total transparencia en relación a todo o que facemos. Van aparecendo, como vostedes van vendo, pois todo o que temos feito en humanizacións decididas polo Concello de Vigo, en actuacións no rural decididas por Vigo, pero tamén todo o que ten que ver con as estradas provinciais, non? Todas nas que temos actuado, que é na grande maioría de as estradas provinciais que están en Vigo. Logo, todo o que temos feito en infraestructuras deportivas, temos participado activamente en todas as grandes infraestructuras deportivas que Vigo puso en marcha. A remodelación de Balaídos con un 50% de aportación, a un proxecto que ademais eu teño claro que vai a ser non solamente un gran campo de fútbol dun grande equipo, sino que tamén arquitectónicamente vai a ser un símbolo da nosa cidade. Pero tamén temos participado en crear sendeiros azuis que permiten que a xente pois poda facer actividade física tranquila, que agora é tan demandada despois da terrible COVID, onde todas e todos somos moi conscientes do importante que ter unha vida saudable ao aire libre. Campos de fútbol, en todos os campos de fútbol, 10 que se teñen reordenado e que se teñen feito un cambio radical, tanto que ten que ver coa iluminación, como que teñen que ver cos servicios, como teñen que ver con a transformación de os campos en herba sintética de última xeración, pabellón de Romil, pabellón de Quirós, as pistas de Balaídos, polo tanto, temos participado en todas as grandes obras deportivas, e repito, en seis anos. E tamén temos participado en todo o que ten que ver coas infraestructuras educativas. Nos remodelamos con recursos exclusivamente propios os vestiarios do pabellón do IES de Beade, as aulas da UNED en Vigo, que foron financiadas o 100% pola Deputación de Pontevedra, os patios do CEI Pintor Laseiro e CEI Balaídos, que están a piques de rematar, pero que tamén hai outros que están contemplados no novo plan 21-23. Nos tamén rehabilitamos en equipamentos como patrimonio, neste caso Villa Solita, que ten sido unha rehabilitación realmente moi fermosa, que ademais ten permitido que haxa moitísima actividade cultural, tanto propia do Concello de Vigo como de diversos colectivos que solicitan realizar actividades neste espacio tan maravilloso e que pois, ten dinamizado esa zona de Alcabre. Logo, nos apoiamos a todos os eventos deportivos que hai na nosa cidade. Convenio de promoción do balonmán Vigo-Pontevedra, recordan vostedes que aquí se xogou o Mundial Juvenil nas dúas cidades, que encheu todos os hotéis da provincia de Pontevedra, non só de Vigo, non só de Pontevedra, sino tamén de toda a zona metropolitana das dúas cidades. Apoiamos o campeonato J70, o campeonato de Vela Láser, a fase final da Copa Europa Liga 3, a fase de ascenso a División de Honor Plata de Lavadores, o World Padel Tour 19-21, o Maitech 1 e 2, o convenio tamén con colectivos culturais para a ópera Tosca, o Tono Lírico 2021, apoio á visibilidade da muller na programación do Marco, a Deputación se tiña ido do Marco, nos temos un convenio co Marco de 50.000 euros, que ten como objetivo que as mulleres estén presentes nos museos, porque a porcentaxe de mulleres que están nos museos realmente, como todo, non? Estamos bastante infrarrepresentadas, e, polo tanto, está de novo a Deputación no Marco. O apoio este ano como unha das grandes administracións que apoiaron o Día das Letras Galegas
tendo como protagonista a Xela Arias. Temos feito moitas actividades e aínda imos a facer máis, que contarei logo na fase final desta presentación. Financiamos co Concello de Vigo o Simposio Nacional da Iluminación, que vai a permitir que Vigo se converta no centro do debate sobre as enerxías alternativas, e que, por certo, vai encher a hostelería de Vigo. O Marisquiño, 17, 18, 19, 21, como nunca, o financiar a Deputación de Pontevedra, o Vigo Sisfets, sempre que se desenvolveu, no 17, no 18 e no 19, o noso compromiso de seguir facendo cando poida volver a desenvolverse. Apostamos moito por visibilizar os recursos turísticos de Vigo, que se está convertindo nunha cidade de referencia, onde falaba o alcalde, non, de que estamos presentes ni máis ni menos que no Guardian, que parece que é algo fácil, é algo imposible. Moi poucas cidades españolas teñen o privilexio de estar nesa lista. Apoiamos tamén ao Concello de Vigo en remo e vela. Os servicios de igualdade, pois a Deputación de Pontevedra, a gran referencia de aposta, non, polos servicios de igualdade. Temos varios, es que isto non sei por que eu non o teño ben ordenado. Pero da igual, Ana, non te preocupes. Sabrá Dios o que fixen. Cambiei. Gracias. Disculpa. Volvemos a primeira. Perdón. Bueno, ata o de agora, todo o que lles plantexei e todo o que ten que ver con as inversións e cos grandes eventos. E agora vamos a ir por áreas, porque nos facemos moito máis que o que é moi visible, porque se converte en novas actuacións, non? Nos apostamos polo deporte, pola cohesión social, polo emprego, pola cultura, pola igualdade, polas novas tecnoloxías, pola transición ecolóxica, pola comunicación e polo turismo. Polo tanto, comenzando polo servicio de igualdade. Nos temos unha extraordinaria relación coa Universidade de Vigo e temos moitísimos convenios moi potentes, non, particularmente na igualdade, pero tamén en outros eidos. Na igualdade, creamos a Cátedra de Feminismos 4.0, que está sendo unha gran referencia, que, contando co apoio da Deputación e o coñecemento dende a Universidade, está sendo unha grande referencia a nivel nacional e internacional. E tamén temos outro proxecto moi potente de Inspira STEAM, que ademais se suma a outros proxectos moi potentes, como que temos de tecnolóxicas con a SIME, onde, ademais de amosar a nosa preocupación, porque as mulleres non se matriculan nas carreiras de futuro, como son as tecnolóxicas, as científicas, as matemáticas, pois ademais de discurso, de demanda, de denuncia, pois nós actuamos para que eso cambie. Primeiro, creando espacios para que as nenas poidan ter a información para apostar libremente por aquilo que queiran ser, pero amosando que sí, que poden ser científicas, que poden ser tecnólogas, que poden ser informáticas, que poden ser matemáticas, que poden ser investigadoras, tendo un proxecto moi potente coa universidade, onde vamos aos centros educativos con un proxecto moi potente, ou o de tecnolóxicas, que imos a presentar aos Next Generation con a SIME, e que en caso de que este ano pois non consigamos a financiación, o vamos a poñer en marcha igual, que está ligado a que nas propias empresas 600 do metal que hai en Galicia, as mulleres poidan formarse naquelo que demanda o emprego actual, moi ligado á innovación, á tecnoloxía, e ademais que poidan estar mentorizadas, e ademais tamén que podan nacer novas empresas e novos produtos vinculados a cuestións que demandan as mulleres, por exemplo, non? Sempre poñemos ese en Estados Unidos, pois creouse un Uber femenino onde as mulleres poden chamar a vehículos para moverse durante a noite que están conducidos por mulleres. Esa é unha idea, pero hai outras moitas. As mulleres temos moitas demandas de produtos que non están no mercado, porque como as nosos intereses contan menos,
pois non aparecen, non? Por exemplo, vinculado á sanidade. Non temos demandas sanitarias que son diferentes e non hai produtos para respostar a esas enfermedades propias que temos nós. Por lo tanto, tamén que poidan nacer produtos diversificados. Por lo tanto, unha aposta moi potente por todo o que ten que ver coas STEAM. Nós tamén temos moitísimos proxectos e subvencionamos a moitas asociacións en Vigo, en toda a provincia, pero as de Vigo en particular, que loitan pola igualdade das mulleres e contra a violencia de xénero, 56 subvencións dadas a asociacións pola igualdade, e logo temos subvencións nominativas para asociacións particulares que teñen proxectos moi potentes, como pode ser a Asociación Nos Mesmas, a Rede Veciñal contra os Malos Tratos o Faraxa, pola abolición da prostitución, porque na Deputación de Pontevedra somos abolicionistas da prostitución. Ademais, temos desenvolto proxectos tan potentísimos, hoxe o pechamos en o Castelo de Souto Maior a 7:30, se queren ser vostedes felices e ver algo potente, os invito a que participen, descúbreas. É unha gran plataforma que pretende poñer en valor, mentorizar, visibilizar e permitir que as nenas e as mozas poidan construir unha carreira profesional musical. Os datos son dramáticos, pero bueno, é fácil, ¿verdad? Vostedes vexan calquera festival de música de toda Europa, de toda España, de todo o mundo, saberán cantas mulleres están con bandas ou son profesionais a tito individual, e claro, sin embargo, quitan as mellores notas cando estudian música, non? Que raro que non cheguen, porque se quitan as mellores notas, debe ser que son moi boas, pero bueno, hai serias dificultades. Descubreas busca facer todo isto, é un proxecto moi potente, unha plataforma onde hai moi muitísimo contido, pero ademais tamén mentorizamos cada ano, este foi o primeiro, a un grupo de nenas rapazas para que poidan gravar un videoclip, poidan gravar unha canción, ademais promovemos que se sean contratadas na actividade profesional, de feito no Terraceo ocurriu, pero tamén hai moitos concellos da provincia de Pontevedra que as contraten para que poidan pois ter experiencia e ir creando un proxecto, non? Naceu aquí, o presentamos en Vigo, ademais está liderada por xente de Regala Música, mayoritariamente promotoras e promotores musicais que son da nosa cidade, actos polo 8M, como non fai ninguén nesta sede, a exposición sempre marzo, literarias, o aito de 8M, con ciclo de cinema, unha exposición de Marea Xosé Queizán, exposición tamén de Antrón Sobral, que recolleu os cartéis que se fan nas manifestacións do 8M que estiveron aquí nunha exposición. Todo isto tendo en conta que de marzo ata agosto de 2020 non podemos facer nada, porque por unha parte estuvimos confinados e por outra parte con unha reducción absoluta de aforos. Inda así, moitísima actividade, tamén tivemos unha instalación tanto interior como exterior de luz de arriba moi potente, que ademais tuvo moitísimas visitas. Moitos actos e programas que poden ver vostedes aí, Mulleres e Sostibilidade do Mar, Sorrisos Transformadores, o noso proxecto de O Xoguete Igualitario, Rompe Xogan Igualdade, Xoguete Non Sexista, proxectos referentes, con A de Astrónomas, os premios Sofía Novoa, que premian a mulleres que no eido da música introducen o coñecemento sobre mulleres que foron referentes, a Escola María Viñals, a única escola de igualdade que hai en Galicia, das pocas que hai no Estado, que tamén tivo actividades nesta sede, e a sexta gala do deporte femenino galego que o fixemos en Vigo, o proxecto Ramona Sontour, Conectadas, que é un proxecto donde financiamos actividades en todos os colectivos civis que hai na cidade de Vigo para a promoción da igualdade e da loita contra a violencia de xénero. Por lo tanto, máis de 250 actividades no ámbito
da igualdad de cursos, exposición, jornadas, galas, entrega de premios, preto de 300 subvenciones concedidas, 55 entidades para igualdad de oportunidades y a loita contra a violencia de género, estreita colaboración, como ya decía, con universidades, intensa senda de actos polo 8M, especialmente desde 2020, cando foi posible, presencia de Escola María Bellas na cidade, a plataforma Descubras que se lanza en Vigo, os premios Sofía Novoa ou 219 cursos de Conectadas que desenvolven as asociacións civis da cidade de Vigo que son financiados pola Deputación de Pontevedra. Igualdade, pero cultura. En cultura somos unha das grandes promotoras culturais de Vigo, eu creo, que ademais así o recoñece o mundo da cultura. Nos creemos que a cultura hai que democratizala, que ten que chegar a todos os eidos. Temos moitísimos proxectos que desenvolvemos ao longo de toda a provincia. E en Vigo tamén hai unha aposta moi clara pola cultura, porque ten un grande efecto transformador e porque a xente ten dereito a ter actividades culturais e disfrutar da cultura que ten que chegar a todas as persoas, non? Temos financiado axudas a entidades das cidades para organizar 560 accións culturais, tamén de dinamización lingüística e de conmemoración de años temáticos, programa de 50.000 euros que financiamos, programa de visibilización da muller no marco, o proxecto Pontegal, que apoia aos colectivos que defenden todo o que ten que ver coa actividade cultural máis tradicional, non? Que hai moitísimos colectivos de teatro, de música tradicional, musical, etcétera, etcétera, que reciben financiación e que desenvolven, están presentes en todas as actividades que se desenvolven. Por exemplo, non hai unha festa en Vigo que non teña un grupo financiado pola Deputación de Pontevedra. Os festivais musicais e de artes escénicas, apoiamos o Revoltallo de Música, Emerxente, a Vértice Sonora, financiamos escolas de música de toda a provincia de Pontevedra, no caso de Vigo, a Escola de Música de Beade, Atlántida de Matamá, Unión Musical de Corunxo e a Unión Musical de Valadares, con subvencións que van entre 6.000 e 8.000 euros. Logo, a todos os festivais audiovisuais que se desenvolven en Vigo, somos a administración que máis recursos aporta a estos festivais. Este ano, a Xunta, co isto do Xacobeo e con todos os recursos que reciben do Goberno do Estado, pois ademais da línea habitual de apoio, pois ten unha línea extraordinaria, pero que realmente son fondos do Estado, non propios da Xunta, nos, con nosos fondos propios, somos a administración que máis os apoia, a Primavera de Cine e o Festival de Cine Inclusivo Agaín. Montamos unha escola de letras, a única que hai en Galicia e das poucas que hai no Estado, con obradoiros que desenvolvemos tamén con a Editorial Galaxia, con Francisco Castro, Ima López Silva, Antonio García Teijeiro, Diego Giraldez, Patricia Rivas Gallego e Ana Figueirido, que teñen a súa sede en Vigo e tamén desenvolve actividades na cidade de Pontevedra, que se enchen todos e cada un dos obradoiros e das masterclass, roteiros literarios de arquitectura pola tradición musical galega que desenvolvemos nesta cidade, que tamén están todos sempre cheos, con moita lista de agarda, conmemoracións, celebramos o Día de Rosalía de Castro, creo que o acto máis fermoso que se hizo en toda Galicia se fixo por parte da Deputación de Pontevedra nesta cidade en a de Pontevedra, o Día do Teatro, o Día da Danza, o Día da Música, o Día do Libro, con actividades dentro desta sala Rosalía de Castro, pero tamén no exterior, chea de xente, por tanto, dando vida a este entorno. Multitude de exposicións, fasquías, embarcacións tradicionais, exposición de bandas de Pontevedra, exposición sobre Filgueira Valverde, Os Bolechas, O Imaginario do País, premios nacionais de artesanía, tamén unha grande pasarela de traxes tradicionais galegos, que estaba isto petado dentro e fora, e iso que facía fora
bastante frío, pero estaba cheo de xente. Tamén promovemos o teatro, a arte e a música, con diferentes proxectos que aí aparecen e que non os vou a ler todos porque senón non vou a ser capaz de rematar. Pero tamén nesta cidade nos traballamos moito pola cohesión social. Nos temos un proxecto, se chama Depo Aventura, que é que ahora o tivemos que deixar de facer no 20 e tamén no 21 por mor da pandemia en Nanzada, que os nenos están ali durante 5 ou 6 días facendo un proxecto moi potente, que non solamente que os nenos vayan a un campamento, sino que hai inclusión en inglés, hai traballo polo medio ambiente, pola igualdade. De Vigo participaron 2.704 nenos e nenas en ese proxecto. Outro proxecto de Depo en Marcha, que ten como objetivo que a xente coñeza a provincia, onde se recorre diferentes lugares emblemáticos da provincia, onde participan as asociacións da cidade. Teñen participado 2055, tampouco podemos facer no 20-91, ou vamos a retomar no 22, xa está todo en marcha. De Porruarte, que é un proxecto que pretende formar as nenas e os nenos, a xente moza, sobre que a arte na rúa é arte e que hai que discernir entre arte na rúa, que certamente é un proxecto, non? Que é moi reivindicativo, pero que non ten nada que ver con o feísmo, non? Todo o contrario, que tamén teñen participado 250 escolares, e así de Potermal, onde para promover que durante as épocas do ano onde os balnearios da provincia están pechados, poidan manterse, polo tanto, manter emprego, actividade económica, pero tamén favorecer que a xente maior poda ter un veciñamento activo. De Vigo teñen participado neste proxecto 4.635 persoas, tamén tivemos que parar o 90-91, esa está en marcha para o 22. E así, pois poden ver vostedes aí en ruta Coadepo, Tempo de Saúde, os Premios Provinciais da Xuventude, esos 17 son xente que tivo premios e que presentaron proxectos. Logo, un proxecto no que me quero deter, que é o curso de español para inmigrantes. Nos creemos profundamente na igualdade, que, a igual que nos fomos inmigrantes e tivemos que emigrar a América e a Europa, nos temos que ter esa mirada decente da xente que sufre tanto no mundo e que veñen a o noso país, a Galicia, a provincia de Pontevedra, en particular a Vigo. Polo tanto, esa xente, para poder ter obter a nacionalidade, ten que facer un curso de español, e a Deputación de Pontevedra, que en a financia, teñen participado 143 persoas. Aí non contamos os que están agora mesmo facendo o curso. Hai 2 cursos en Pontevedra e 2 cursos en Vigo. Polo tanto, moita actividade tamén ligada, non, a todo o que ten que ver con a cohesión social, con facer que a xente moza, maior, a xente con máis dificultades, teñan proxectos que permitan construir sociedades cohesionadas. En emprego, pois tamén, todo eso que aparece aí, plan de práctica laboral, o teu primeiro emprego, Depo Emprende, Depo Emprende 2, Depo Emprega, Labora 2020, Depo Integra Xoven, Práctico de Empoderamos, Depo Emprende na escola, que son proxectos moi potentes, donde a Deputación de Pontevedra pon a disposición de empresas, das persoas empleadas, espacios para unha maior formación, pero para as desempregadas, posibilidade de aumentar a empregabilidade, e en Vigo pois temos unha enorme, enorme presencia, non? Tamén accións vinculadas ao turismo, eu o digo con humildade, pero creo que a Deputación de Pontevedra é un exemplo a seguir en o modelo que ten de promoción turística. Somos moi creativas, moi creativos, temos moi claro cuáles son os valores que perseguimos: sostibilidade, que xenere riqueza e benestar na xente que vive todo o ano nos lugares de destinos turísticos, digitalización, unha promoción como nunca
recibimos, somos la única administración de España que recibe premios de ouro a todos os proxectos que presentamos os nosos vídeos, vostedes o saben perfectamente. Tivemos 14 con fame de experiencias, elevamos 8 con Sigue o teu instinto e sigue sumando. Hai algúns máis que temos, pero que non podemos contar ata que o anuncien que nos dá. Temos unha oficina de turismo do aeroporto de Peinador que tivo que estar pechada por mor, pero que xa vai a estar aberta e que é unha oficina moi potente. As nosas galas de turismo, vostedes as coñecen perfectamente, son, la verdade, que moi potentes, marcan moito, non? Unha forma de facer as cousas, de facelas ben, que ademais as facemos da man do sector, recoñecendo o sector. Nos xestionamos o SICTEC, que son os distintivos de calidade, somos a provincia de toda España que ten máis distintivos SICTEC. Sí, sí, a provincia de Pontevedra, de toda España, temos máis distintivos que as grandes provincias andaluzas ou que Madrid. Somos a provincia con máis distintivos e é a Deputación de Pontevedra quen a xestiona, subvencionamos actividades turísticas tanto para concellos como para colectivos e para o sector. Polo tanto, somos unha administración que é unha grande referencia do turismo. Logo, no deporte, as subvencións particulares que desenvolvemos, temos convenios cos clubs de élite, non solamente de Vigo, sino do conxunto da provincia. Nos subvencionamos o Coruxo, o Anfib, o Celta xa non o subvencionamos porque consideramos que hai que subvencionar aqueles que non teñen recursos. Por lo tanto, nos parecía que os clubes que teñen ese altísimo nivel de capacidade de inversión, pois non parecía moi razonable, o mantivemos porque había un acordo anterior, pero agora xa non o facemos, pero sí a Federación Galega de Vela, a Federación de Ciclismo, a Rías Baixas, ao Rápido de Bouzas, a Federación Española de Balonmán. Pero ademais, financiamos a todos os clubes de todas as disciplinas en Vigo, 1530 axudas nestes 6 anos. E, ademais, tamén axudas ou subvencións nas liñas de federacións nacionais, náuticos, individuais e de eventos deportivos. Ben, e continuamos. Vamos a pasar á sede de Vigo. Eu lles decía ao principio, e estou rematando, eu lles comentaba ao principio que esta sede se ten convertido nunha grande impulsora de actividade de todo tipo en Vigo, non? Moitas veces non ten toda a repercusión que, de todo o que se fai, porque certamente esta cidade é unha cidade moi activa e moi dinámica, o Concello de Vigo desenvolve moitísima actividade, moitísimos colectivos culturais tamén, e polo tanto eu son consciente de que non pode sair todo o que facemos, pero aquí non hai día que non haxa algo moi potente desenvolvéndose, non? Aí teñen os datos de actividade que temos desenvolvido en cada unha desas áreas, en total 101 actos, pero claro, temos que ser consciente de que falamos dende setembro a agora e con todas as restriccións, non? Porque houve momentos en que parecía que todo volvía a normalidade e tivemos que pechar de novo, non? Esta nova sede neste edificio histórico do Casco Vello, cedido polo Concello de Vigo, eu creo que a Deputación de Pontevedra ten que facerlle un recoñecemento moi potente ao alcalde por ternos cedido esta extraordinaria sede, extraordinaria. Máis de 100 actos nun período fortemente condicionado pola COVID, un novo centro de actos culturais e de participación para a cidadanía, porque aquí se desenvolven dúcias de actos de outros colectivos. Hai colectivos de igualdade, colectivos culturais, editoriais, colectivos de deporte, de política social, a propia
universidade que solicitan salas e que as teñen a súa disposición. Ademais, hai unha ordenanza para que todo sexa transparente, para que sexa quen sexa, aquí pode estar. Solamente hai unha restrición, non a poden usar os partidos políticos, por unha cuestión moi clara. Había unha sede na Rúa Oporto que tiña unha porta vinculada coa sede do Partido Popular, que cando nos chegamos, para que non fora tan invisible e tan escandaloso, pois fixeron unha pared de ladrillo, pero ali estaba a porta, non? Se veía perfectamente. E nós creemos que isto ten que ser un espacio para a cidadanía e non un espacio partidario, non? Pero calqueira asociación pode pedir salas e de feito o fan, e aquí se fan moitísimas actividades. A igualdade como prioritaria, con exposicións, accións, xornadas, entrega de premios durante o todo ano. De feito, saben vostedes que todas as salas levan nome de muller. E, ademais, tamén teño que comentarlles que temos xa rehabilitado todo que é o subsuelo, que vai a ser, que logo, se lles parece, poden baixar, porque quedou realmente espectacular. Vamos a ter unha sala de exposicións moi potente nesta sede de Vigo, donde vai haber exposicións de artes plásticas de todo tipo, e xa lles vou a contar que temos xa unha programada, como vostedes comprenderán, vinculadas ás artes plásticas e muller, pero quedou unha sala de exposicións moi potente, onde, ademais, queremos que se converta tamén nunha sala moi importante de exposicións fotográficas, ¿no? Para manter o espírito que, en principio, se tiña previsto para esta sede. A verdade é que é unha sala de exposicións que quedou moi potente. Estamos agora mesmo rematando, porque queremos que teña unha iluminación particular. Eu lles animo a que vayan a ver, porque é enorme, moi grande, non? Pois claro, ocupa todo este espacio que vostedes ven aquí, que está dividido en atención á cidadanía e esta gran sala, pois a Dabais ocupa todo o espacio para unha sala de exposicións. Logo aquí temos un proxecto moi potente, que é SmartPM, que os comentarei por arriba moi brevemente, e logo temos o Servicio Administrativo da Deputación e do Oral, que aquí ven todo o sur da provincia, ¿no? Aquí atendemos informacións e todo tipo de actividades coa cidadanía, particularmente o que ten que ver co pago de tributos. Saben vostedes que nos xestionamos a aplastante maioría dos tributos de todos os concellos. Entón, se hai alguén de Vigo que ten patrimonio pois na Golada, veñen aquí e poden facerlle frente. Les darei os datos, para que hai multitude de xente. Xa viron vostedes cando entraron que había xente sendo atendida polo corpo administrativo da Deputación, ¿no? Aquí poden ver vostedes o número de actos na sede, que tipo actos hubo. Seguimos pasando, todas as actividades que se desenvolveron, seguimos pasando, pasamos todo isto que logo os pasaremos, non? E aparece por igualdade, cultura, deporte, bueno, e logo quero determe aquí un pouco, actividade administrativa. En esta sede, os rexistros de entrada foron 3.502, para que? Pois para facer frente á xestión de rendas, de promoción de emprego, de cohesión social e xuventude, de procesos selectivos, de deportes, infraestructuras, cultura, Museo de Pontevedra, igualdade e outros. É dicir, todo aquilo que nos xestionamos e que a xente quere xestionar de forma presencial ou quere facelo a través de vía telemática ou fai a través desta sede na cidade de Vigo sin ter que desplazarse ou entrar noutras páxinas de outras sedes que temos ao longo da provincia de Pontevedra. En que ten que ver cos tributos. A atención presencial foi a 3.000 persoas, pois, para distintas cuestións que poden vostedes ver aí, non? Que están ligadas, pois, a solicitudes de domicialicións, de declaracións catastrais, de fraccionamento de débedas, de presentación de declaracións, etcétera, etcétera. Por lo tanto, unha sede que ten unha actividade moi potente en Vigo, que é absolutamente
descoñecida, ¿no? Pero que eu quería contar para que se vexa todo o que facemos. E logo, quería falar moi particularmente de SmartPM. SmartPM é un dos proxectos máis potentes que hai de apoio para que autónomos e autónomas, pymes, emprendedoras e emprendedoras poidan introducirse no coñecemento e formación das TICs. Ose, está clara que todas as empresas teñen que estar moi ben posicionadas nas TICs e que as pequenas empresas teñen menos recursos, menos coñecementos e que é fundamental traballar para facer esa transformación. De feito, nos Next Generation unha grande parte dos recursos van a ir por aí. Pois nos comenzamos no 2016 a facelo. Non tivemos que esperar ao 2021 nin a unha pandemia para ser conscientes de que había que facer. Ningúnha outra administración ten esta rede, ningunha. En toda Galicia, ningunha. Como a que ten a Deputación de Pontevedra. Máis de 300 obradoiros formativos, no que participaron 3.500 persoas. 2.300 asesoramentos que nos obradoiros formamos, non? Pois, por exemplo, como se crea unha páxina web, como se pode estar presente no marketing online. Mais logo, nos asesoramos individualmente as empresas. Ve unha empresa e di, vale, eu estive formándome nestas cuestión TICs, pero agora eu quero montar a miña páxina web. E quería facelo desta forma. E por aí é por onde se vai. E por aí por onde podo ter presencia. E, por lo tanto, é un asesoramento particular. 2.300 asesoramentos. A 1.300 empresas, que se dice moi rápido, pero é unha cifra realmente espectacular. ¿Quiénes son? Quen máis veñen a participar, pois está claro, o comercio, 31%, está vendo unha grande transformación no comercio, verdad? O cambio de o presencial a online, o 10,4% actividades profesionais, científicas e técnicas, 8,6% información e comunicacións e 6,8% tamén a industria manufactureira. Mayoritariamente, xa lles digo, pymes, emprendedores, emprendedoras e autónomos e autónomas, porque as grandes empresas xa teñen elas a súa estructura para facer a transformación. Aí teñen os datos que os pasaremos, pero que non me vou a deter porque prefería contarlles as grandes liñas. E logo, durante a pandemia, SmartPM fixo algo que tampouco fixo ninguén. Ninguén, nin siquiera quen ten competencias en economía, que foi manter o servicio e facelo en liña, non? Porque non podía haber actividade presencial. Fixemos atención e formación telemática, videochamadas e webinarios moi potentes, coa xente máis potente das TICs a nivel nacional e internacional. Houve unha altísima asistencia telemática, máis de 1.300 persoas aos 60 webinarios que realizamos e con temáticas pois, como redes sociais, e-commerce, marketplace, marca turística, fotografía de produto, posicionamento SEO e tantas outras. Non? Por lo tanto, acompañar as pequenas pequenas empresas para que poideran manter tamén a súa actividade. Pero, ademais, nesta sede fixemos showrooms empresariais, demodeis, unha potente aceleradora do comercio. A xente que participa, que viron vostedes que era a maioría, non? De introducirse nas TICs a través da nosa formación, do noso asesoramento, eleximos as 10 máis potentes e facemos un traballo de aceleración con esas empresas. Teñen creado moito máis emprego dende o que fixemos e mellorado moitos recursos. As xornadas turistic tamén de formación en novas tecnoloxías con a xente tamén máis potente do Estado, informando ao sector turístico de por onde van as novas tecnoloxías, por onde van as novas demandas, e feito pois por xente como, por exemplo, Minube, por poñerlles algún, non? Tamén aceleradoras de turismo ou hackathons, que a xente máis potente das novas tecnoloxías se reuniu aquí para crear novos produtos ligados ás tecnoloxías.
E agora xa é para rematar, pois, a programación na sede de outubro a decembro. Vendemos xa toda a programación do que imos a desenvolver, xes falaba de ese proxecto que xa está aprobado no pleno do goberno, no pleno, último pleno, aprobamos o venres da inversión en Vigo de esos 16 millóns, onde a Deputación vai a financiar 11, tamén Vigo aprobou xa na Xunta de Goberno, pero ademais imos a ter, aí aparecen todos, como xa o coñecen, non me vou a deter, porque xa vostedes todos os anunciaron, así que pasamos esa diapositiva, e imos a facer actividades de cultura, cohesión social, participación, igualdade e emprendemento. Pasamos para que tal, vamos a facer exposicións libres como gacelas, que vai a ser a última actividade, bueno, vamos a facer dúas actividades, para seguir celebrando as elarias, que vai a ser o 4 de octubre nesta sala, unha exposición colectiva, se vai a chamar Lebres como Gacelas, que ten como inspiración o libre Tigres como Cabalos, que está donde van a participar fotógrafas e mulleres da cultura nunha exposición moi potente. Ademais, aí aparecen quenes son todas as, tanto as mulleres ilustradoras como as mulleres de a literatura que forman parte deste proxecto, pero ademais tamén vamos a facer un potente percorrido pola cidade, un roteiro, poñendo en valor as elarias que estamos a piques de rematar a súa elaboración. Vamos a estrenar, como lles decía, a sala de exposicións, con Muller por Muller, da artista, crítica e comisaria cultural Rosario Sarmiento. Esta exposición vai a estrear a sala que se chama Maruja Mayo, como se ve a chamar unha sala de exposicións, senón a grande pintora e artista Maruja Mayo, e vai a ser un proxecto de artes plásticas de mulleres moi potente, que vai a comisariar unha das grandes comisarias mulleres de Galicia. Por lo tanto, esta exposición vai a estar de forma inmediata tamén entre outubro e novembro. E tamén vamos a expoñer obra de Raúl Belloso, artista de Cangas, que une tradición e vanguarda, que vostedes o coñecen, que tamén vai a estar na sala de exposicións. Logo, pois, vamos a estar coa Escola de Letras, e vai a haber un gran acto da Escola María Viñals antes de finalizar o acto, unha demo day de comercio. Isto vai a ser o segundo programa de aceleración de empresas do comercio que vai a levar a cabo Smart PM, que vai a ser en outubre tamén deste ano, está fixada para o 27 de outubre. A campaña do Soguente non se exista, que este ano vai a ser diferente, vai a ser diferente, vai a ter de todo, vai a ter unidades didácticas, vai a ter cartéis, vai a ter actuacións nos centros educativos, vai a ter publicidade online e offline. Vamos a facer un programa moi potente, non solamente vai a ser unha campaña de publicidade, de creación de conciencia, senón que vai a ir ao fondo de a modificación de modelos, non de o xoguete onde as nenas xogan unhas cousas e os nenos a outros, por eso logo as nenas queren cuidar e ser médicas e profesoras e non queren ser investigadoras, tecnólogas, bombeiras ou policías, porque o que xogamos é o que somos no futuro. O premio Sofía Novoa, que se vai a celebrar a principios de xaneiro do 22, e o 25N, onde vamos a facer moitas actividades nesta sede en Vigo. Tamén vai haber presentación de obras literarias o día 8, o Cemiterio de Barcos, de Francisco Castro, o 19 de outubro, polos vieiros do Fabulador, Cunqueiro e Pontevedra, que imos a presentar nesta sede tamén, e ademais a Xornada Muller Categoría Biolóxica e Xurídica da Rede Galega de Igualdade, o 2 de outubro. Tamén xornada sobre Emilia Pardo Bazán, o 6 de outubro, sabe vostedes que fomos a primeira administración que comenzou a celebrar a Emilia Pardo Bazán, comenzamos a principio de ano, elevamos todo o ano celebrándoa, e imos a pechar esta celebración con estas xornadas, o 7 de outubro, e tamén Aldeas Infantis vai a celebrar aquí
obradoiros formativos o 11 de outubro e o 23 de decembro. Por lo tanto, seguimos promovendo actividades sin parar na sede de Vigo e cunha presencia histórica como nunca tivo a Deputación de Pontevedra nesta cidade. E non digo na etapa democrática, digo dende que se constituíron as deputacións en 1812, nunca a Deputación de Pontevedra tivera esta presencia en Vigo. Repito, en Vigo e nos 61 concellos, porque isto, como vou a ir a contar a todas as comarcas, tamén vai a caer esa vergonzosa mentira de que investimos moito en Vigo e que abandonamos a outros sitios, porque é todo o contrario. Eu volto a preguntar, como é posible que se podan facer tantas cousas cos mesmos recursos? Alguén debería explicar a onde ían, non? Porque é que a comparación é imposible facer comparacións co que se facía ata antes de 6 anos e agora. E disculpen que teña sido tan largo, pero eu estou segura que vostedes descoñecían moitísimas das cousas que facemos nesta sede, e aí me parece que a cidadanía ten o dereito a poder coñecer, non, todo o que se fai cos seus recursos, que son públicos, que son da xente. E vostedes son a única posibilidade que temos de que se poda dar a coñecer, non, a actividade. Por último, moitas gracias pola presencia que nos dan nos nosos medios. Eu estou francamente agradecida a todos e a cada un dos medios, escritos, de radio, audiovisuais, digitais, a todos. Estou moi, moi agradecida. E tamén quería rematar así, dándolle moitas gracias polo seu traballo. E agora, pois, como non pode ser de outra forma, quedo a súa disposición para o que queiran preguntar. E imos a pasar todo o PowerPoint, para que o teñan. ¿Alguna pregunta? Sí. Si sería posible realizarse de forma aproximada, ¿cuál sería la cuantía de inversión total en la edificación de Pontevedra en Vigo? Eso por un lado. Y por otro lado, una cuestión política. Quería preguntarle por el Congreso del Partido Socialista de Galicia, se confirma la candidatura de Gonzalo Caballero, y parece ser que se confirma también una candidatura para esto. Quería saber cuál era.